Novela As malas mulleres, unha novela situada no cárcere da Coruña, no cárcere de mulleres, a Galera, en 1863, e vou ler o capítulo, o primeiro capítulo duns chamados O mudo coro das malas mulleres, mudo coro, no que as reclusas contan, imaxinan, cantan o porqué están alí. O mudo coro das malas mulleres, entre os pinos. Pobres de nós, chora, muller, escoitamos os teus queixumes. Só nos é dado lamentarnos en silencio. Canta, escoitamos as túas mágoas. Pilloume entre os pinos soa, alba de medo tornei. Quixen fuxir, mais non puiden. E o señorito, ben sei. Entre os pinos, soa, pilloute soa. Máis ruíns que os lobos son algúns homes. Os lobos poñíanme medo, sobre todo á noitiña. No inverno, ao baixar de Regoelle polo monte, ía camiñando cara atrás, non fosen collerme por sorpresa. Mais dunha vez houben tropezar coas raiceiras e bater no chan. De inverno cae a noite a primeira hora, entre os pinos non hai luz ningunha. Entre os pinos soa, máis ruíns que os lobos. Pregáralle de xeonllos, supliquei por compaixón, tremín como a vara verde que estremece a virazón. Pobre de ti, de xeonllos, tremendo, sen luz ningunha, entre os pinos. Por máis que intentaba saír da casa da avoa con luz, ela teimaba en me reter. Aqueliña, pon o cantarolo de mel nun prato con auga, non vai a encherse de formigas. Perda coidado, mamá Liduvina. Agora penso que inventaba que faceres para non ficar soa. Tal vez había algo que lle poñía medo, mais non eran os lobos. O que nos poñía medo entre os pinos, non sempre os lobos. 3 días á semana subía a Regoelle cun cesto preparado pola miña nai. Manteiga, broa, leite mazado se o había, ás veces mel. Amolábame camiñar máis de 3 leguas por aquelas toxeiras do Xallas, os corvos pairando sobre a miña cabeza, sobre todo á noite. Ou da terra de Xallas feros corvos que vagantes andás, pairando sobre a túa cabeza. Calquén teme ser oída, dixen, pídocho por Dios. Estás fresca, contestoume, vente a min con oracións. Pobre de ti, nin Deus, nin compaixón. Subindo, se non chovía, as uces debruzaban ramallos púrpura nas corredoiras, até os toxos eran fermosos á luz do sol. Quen me dera ser meu irmán Francisco sachar nas leiras, agardando que Dalmiro, o máis vello, mandase cartos desde Cuba para mercar a pasaxe. Eu tamén quero ir para A Habana. Uces da terra de Xallas, uces, deixade a pasar. Abonda xa de oración, porque de min non te libran nin Dios nin o demo, non. Pobre de ti, nin Deus nin o demo. Mais facía 5 anos desde o da gran fame que Dalmiro marchara a Cuba e os cartos non chegaban. Francisco prometérame que cando el estivese alá xuntaría diñeiro para pagar a miña pasaxe. De todos modos, cumpría agardar uns aniños. Con 14 era demasiado nova para embarcar. E a nai, que diría a nai? Que diría a nai? Que diría? Uces, deixade a pasar. Como o raposo non ceiba a galiña que pillou, até zugarlle o mel todo, non deixa a flor ao abellón, nin o señorito larga até desfacerme a flor. Uces da ponte Arantón, non toquei os teus vestidos, que dirá túa nai ao chegares, que dirá? A Habana, 7 de febreiro. Querido Baldo, espero que ao recibo da presente te encontres ben. Prégoche non digas nada na casa do que aquí che conto. A miña nai escribinlle dicindo que estou ben e pouco máis. Que aínda non podo enviar cartos para mandar vir Francisco. Ben sei que na casa non saben ler, como non sabía eu antes de vir para aquí, e que terás que lerlle a ti. Mais a ela gústalle gardar o papel, e polo que di na que che ditou, bicar nela e gardala no peito. Como vou mesmo, se tivese os pesos da viaxe, mandar por Francisco para que viva como un escravo? Botoume a man, como unha escrava, agarroume pola forza. Mi madre, valédeme, valédeme por Dios, rachou a camisa, espreixou os meus peitiños tan brancos, mordeu neles. Auxilios, auxilios! Levemos demos se agora m'has de volver a escapar, nin outra vez como anguía te m'has escorrer das mans. Mi madre, valédeme, valédeme por Dios, dos férridos e duros, imbéciles e escuros, valédeme. Correndo fun a Reguelle á hora en que cantan as ras. Soiña e leda, os piñeirais de Morás. Volvín descabelada, decaída e sen solás. Era noite, só os pinos de Morás. Silvas mouras que nas fondas correduiras estar soes de bergantiños. Non me mires con espanto nin vos fagades preguntas. O combate fora rudo, foran as tristezas muitas. Non mes fagades preguntas. A dor, o sangue escoando polas pernas, o riso triunfante do señorito. Pobres de nós, decaída e sen solás, só os pinos de Morás. Foran as tristezas muitas. Meu pai, ao encontrarme con fillo, botoume da casa. O meniño ao hospicio, eu muller da rúa, que outra cousa. Despois en prisións. Se alguén por min preguntar, dille que estou en prisións, e unha noite de luar iraste unha vez pousar no campanario de Anllóns. Pobres de nós, dille que estou en prisións. Chora connosco. Agora vou ler dos tres libros de poemas que están recollidos en Mudanzas e outros velenos, de Catálogo de Velenos, que é o meu primeiro libro de poemas. Desconfía do labirinto de bambú. Hoxe cana lanzal, mañá barrote, da súa multitude de espeques. Derrotas domésticas. Debeu ser moi difícil degolar as anguías sen cortar os dedos, arrandearte para que non te cubrisen as escamas do llomol, liscar do nó corredío das sabas. Nas noites opacas, que batallas contra os garavanzos medrando disformes na auga, que absurda tarefa escoller lentellas de arroz, que impotencia cando o leite fervido vai por fóra, inevitabelmente. E se o batifundo das tixolas non che deixaba oír a música, se o teu francés e alemán eran inútiles contra a graxa nos fogóns, se os tubos de auga berran como nenos ou gaivotas e as patacas se pegan no fondo da tarteira, nai, como que estás sorrindo nas fotos? Agora, do poemario Mudanzas, tamén recollido en Mudanzas e outros velenos, un libro no que todos os poemas van seguindo as metamorfoses de Ovidio. Mais desde a voz das mulleres, as violadas, as transformadas en animais, o territorio da cociña. Parte chimpan en fondos caldeiros, parte estralan nos espetos, o cuarto pinga sangue. A cita é de Ovidio nas Metamorfoses. A cociña foi decretada o teu territorio, para que nela gobernases a xeometría das patacas, o aliñamento das tixolas, o estrito calibre da fariña. Ninguén disputa progne o adubo dos anacos de seu fillo antes de espetalos no asadeiro. Para uns, vinganza contra Tereo; para outros, signo de hospitalidade. Entón, contra quen tomar a requesta? Se tes as mans anoadas nos panos de mesa? Os cortes nos teus dedos son testemuñas de amor. A cebola é nada máis a causa das bagullas. Ti mesma levantaches espeques con garzos. E cando amorosamente piques en anaquiños os teus dedos, as túas orellas, rustríndoos con prixel eurego, cando mestures o sangue co amoado das filloas, non deixes de situar no medio da fonte os delicados peitos, de adubar o sexo con especias, ao teu xeito. A cociña é o teu territorio, o teu reino. E tamén de mudanzas Circe a Ulises. Comecei a inzarme de sedas e non poder falar, a emitir en troques da fala un rouco murmurio. Endureceuse a miña boca, converténdose en curvo fociño. A cita é de Ovidio, Metamorfoses. Circe a Ulises. Son eu, a sabedora, a que escoita a voz do abruñeiro, a que doma a ortiga e escancia o zume da datura, a que debulla as augas das nubes e racha o ventre do nordés co fouciño de lata. Son eu, a destemida, a que se adianta ás propostas dos homes, a da cama aberta, que guía os formigos polas túas costas navegando entre velas de sabas. Nada puxen nos teus mariñeiros que non estivese neles. Fíxennos vedoiros. Contemplaron o porco que levaban dentro. Gruñiron con voz verdadeira. Fozaron na terra seguindo a súa inclinación. Cando deserten o meu leito e marches a Lundes fachendear das túas conquistas, das túas raposadas, procurarás en van desfacer a marca invisíbel da miña lingua na túa pel. Do poemario Desmentindo a primavera, no que todos os poemas relaciónanse cunha casa que estivo habitada moitos séculos, máis da que morreu o último habitante. E por iso as mazás reprochan desde a erva. Doce podremia dos cadáveres de mazás esmagadas, rubia carne de feridos nunha guerra fóra da horta, reventadas pola espoleta da ausencia. Unha mazá rompe desde dentro, así esguizan os cerebros. Tanto ten que garden baixo a tona sabedoría ou pecado. Na horta non quedan cobras, e nin sequera as abellas foron avisadas cando cumpría. Caeron as mazás porque o seu tempo era pasado. Desde a erva berran os seus reproches. Do poemario colectivo Sempre en Marzo, vou ler dous poemas. Fóra do casulo. Esgazar o casulo ten os seus riscos. O ano 1976. Nel ía gravado o destino inexorábel. Nai, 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 os criterios para ser muller completa, marcas a lume na pel. No proceso de metamorfose as entrañas disólvense nunha marfallada de células, fluidos, hormonas. O resultado é incerto. Unha muller definida en por sí. Unha muller sen máis adxectivos. Fóra do casulo todo é incerteza. Dos mesmos poemas, no libro colectivo Sempre en Marzo. Como é un orgasmo? Preguntou a nai. Tiña 46 anos e a filla máis vella desabotoulle uns poucos a camisa. Coa lingua alumiñou os bicos do peito. Premeu neles até se tornar duros. Tirou a roupa toda, aceite perfumado nas mans. Percorreu o corpo da nai. Lambeu a cona até facer penicar o clítoris. Unha débeda pagada 23 anos despois. E do mesmo poemario, Sempre en marzo, O cabelo cortado. Eu son quen de oír medrar a lá no lombo das ovellas, de contradicir o destino. Por iso, logo da primeira noite empuñou as tesoiras, cortou os meus longos cabelos. Tes 25 anos, non é cousa. Que ameazas enxergou na cabeleira o vento, na voz desa noada? Noutrora cortaban a lingua.